Monterroso é un concello da provincia de Lugo situado na comarca de Ulloa. Do seu nome hai noticia nos textos medievais máis antigos, porque esta zona, situada no centro xeográfico de Galicia, foi moi importante nesa época altomedieval. Primeiro designou simplemente un monte, e así aparece in territorio asma sub Monterroso no ano 922, por exemplo. Pero despois, pouco a pouco, foi empezando a designar un territorio medieval que antes se chamara Durriensis, un xentilicio derivado de Dorra, lugar que está actualmente no concello de Antas de Ulla. E o monte foi chamándose de outra maneira. Nicandro Ares cree que se pode identificar co actual pico de San Cristóbal, cunha altitude de 825 metros, que está hoxe a vila na ladeira dese monte. Pero Carlos Vázquez cree que debe tratarse do actual monte da Vacaloura, localizado entre os picos de Narón e San Cristóbal, e baséase para isto nun documento de 1022 que nomea San Piri, que é o actual San Pil, xusto debaixo do Monte Roso. Ben, despois ese territorio pasou a ser dominado por un conde, Sancho Conde de Monterroso, no século XI, por exemplo. E a principios do século XIII, cando se nomea a vila que hoxe se pode identificar co concello de Monterroso. En 1202 temos a primeira documentación. En canto a etimoloxía, tense relacionado co latín rusus, un nome de cor en latín que designaba a cor vermella. E deste nome rusus ven tamén a voz tamén latina ruseus, de onde ven o noso roxo. Pero hai problemas para soster esta etimoloxía porque esa palabra latina rusus non deixou ningún descendente nin en Galicia, nin en xeral na Iberorromania. Por iso, Nicandro Ares, no seu estudo sobre a toponimia do concello, propuso como orixe rosum, o participio do verbo latino rodo, que significa rozar, desgastar. E Carlos Vázquez García, que lle dedicou un libro á toponimia de Monterroso, tamén apoia esta hipótese porque o substrato do termo municipal é de tipo granítico, con un potente recubrimento areoso e escasa presencia de minerais de cor vermella ou roxa. Entón, esta parece a documentación máis acaída. Ben, por último, falaremos do xentilicio de Monterroso. A forma que máis se adoita utilizar é monterrosino, pero os habitantes de alí teñen tamén un xentilicio festivo, que lle chamamos nós, que é o de raposos. Moi probablemente esta denominación procede dunha copla que é moi coñecida en toda Galicia e que ven da súa famosísima feira. Se ti viras o que eu vin na feira de Monterroso, 25 xastres xuntos a cabalo dun raposo.